Ola, moi boa tarde, benvidos todas e todos a Cancha Junior. Un placer, como sempre, contar coa vosa presenza e confianza nesta nova entrega do programa. O tempo pasa, o tempo corre, fixadevos que xa entramos na primavera e a tempada deportiva comeza a chegar a eses momentos de máxima emoción. As clasificacións comezan xa a marcar as diferenzas, tanto por riba como pola zona de abaixo, pero ollo que esta tensión hai que vivila con tranquilidade e con mesura, que aquí ninguén se está a xogar nada vital, que para que uns gañedes, outros debedes perder, e que nin se é un crack por xogar de maravilla ao fútbol, por exemplo, nin se é un tontón por facelo menos ben. O deporte é un medio de pasalo ben, de facer amigos e de aprender a respetar os compañeiros e tamén os rivais. O obxectivo prioritario non é ser o mellor. E se pensades iso, que iso é o verdadeiramente importante, quizáis deberíades ter unha conversa con vosa mamá, con papá ou con algún dos vosos adestradores. Dito isto, entramos xa en materia a través do noso sumario. Dentro. Hoxe, en Cancha Junior, entrevista co decano da Facultade de Ciencias do Deporte e Educación Física, Rafa Martín Acero. O partido de fútbol da semana ven da man dos infantís dos conxuntos do Oza Xuvenil e o Victoria. Na Coruña, máis de 600 nenos e nenas judocas deronse cita nunha nova xornada do programa Xogade. Achegámonos a Tamarín para traervos o mellor do taekwondo de base. E en Ourense, as seleccións galegas sub-16 e sub-18 de fútbol xogábanse o pase ao Campeonato de España. Os maiores estiveron soberbios. Comezamos. Non é falsa modestia, pero grazas a Cancha Junior moitos afeccionados do deporte en Galicia están a descubrir a cantidade de eventos, a cantidade de campións, de escolas, de clubes, o inxente movimento, en definitiva, que existe alrededor dos deportes dos máis cativos. E se éramos poucos, chega unha nova xornada onde o judo faise protagonista e entón fórmase o que ides ver. Con certos nervios, pero tamén con moita ilusión, acudiron estes 600 pequenos judocas á xornada judo, enmarcada no programa Xogade da Secretaría Xeral para o Deporte. Trátase da segunda xornada na área coruñesa, onde o judo conta cunha gran canteira e moita afección. A Polideportiva del Viña ateigouse de familiares e amigos que non se quixeron perder o debut destes deportistas que levan meses iniciándose neste deporte nos seus colexos a través dos clubs que activamente participan. Uno de los pilares después del campo a través es el judo, ya no solo en su participación, sino en la forma en cómo está estructurado. Es una federación y después todos los clubes que están alrededor de esa federación que funcionan realmente bien. Tan ben que foi necesario agrupar os rapaces en dous turnos. Comezaron esta posta de longo os Benxamíns A, algúns dos cales xa amosaron a súa experiencia nestas lides. Os que seguirían os Benxamíns B, que ordenadamente foron ocupando os 10 tatamis dispostos para a xornada que conta cun regulamento especialmente disposto para eles. O noso objetivo principal é que eles nesta edad salgan motivados para volver a seguinte, que rompan esa barreira da participación aquí no pabellón, diante dos familiares, na grada, porque, cambiar do entorno habitual de práctica pois sempre supón un reto, incluso para os adultos, imagínate para os cativos. Así, provistos coa súa cartilla, levaron a cabo os seus combates tanto de chan como de pé, e que consisten en facer valer a zona. Lo único que hacen es agarrar los dos e intentar sacarlo de la zona, del espacio que tienen, para sumar una serie de puntos, y esos puntos le dan como vencedor en judo suelo, y luego hacen otra parte que es judo pie, en la cual también lo tienen que sacar de la zona, simplemente sacarlo de la zona porque evitamos el riesgo de que lo tire o que lo lance, y que caiga mal y que se haga daño. Y es lo que evitamos aquí, para que los niños estén a gusto, se encuentren bien. Combates onde a labor dos árbitros é fundamental, pois non se limita só a arbitraxe, senón tamén a formación e a ensinanza. Moitos deles son judocas de élite e ninguén mellor que a eles lles pode transmitir esa experiencia previa á competición. Aprenden todos, los árbitros que están aquí son gente joven, que hay gente que está disfrutando también con ellos, que también fueron pequeños, entonces vamos haciendo un poquito de generación en generación, que es lo que nos interesa a nosotros. Todos os participantes levan o seu punto. Non hai nin gañadores nin vencidos.
Todos merecen por participar a súa medalla que os acredita como grandes deportistas. O departamento coordina sedes de Vigo, de Lugo, de Coruña, non? E despois tamén na provincia da Coruña nos vamos á costa, porque é unha zona moi concreta, a moita distancia da Coruña, onde facemos unha xornada especial, e logo temos outra en Arteixo por ubicación onde hai un núcleo moi importante de escolas deportivas municipais nas que fan judo. O sea que facemos un total de 3, 4, 5, 6, 7 xornadas nas que movemos en torno a 3.000 rapaces. Esta xornada en A Coruña é un fiel reflexo do que acontece noutras zonas de Galicia, onde tamén se está a levar con éxito o judo. Todos levan medalla, todos levan puntos, ninguén gañou, entre comillas, nin perdeu. Entonces se hace moi levadero e o que queremos é enganchar a xente ao judo para que a transición a, digamos, ao deporte máis competitivo, poder ir a un campeonato galego, campeonato de España ou unha olimpiada, pois sea máis sinxelo, non? A Federación Galega de Judo e a Secretaría Xeral para o Deporte colaboran desde hai anos para levar o judo ás escolas, para promocionar un deporte para toda a vida. E así queren continuar. Para o ano que ven, en as categorías máis pequenas xa hai relevo, froito do bo facer de profesores, clubs, federación e institución. Recordade que Galicia é un referente no judo español.